Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina efectiva pero sinxela. Nada de complicarse, só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Imos aló. Benvidos a Pulso Activo, unha mañán máis aquí, ben acompañado con todos estes rapaces. Como estamos? Ben. Con ganas de comezar? Sempre. Temos enerxía a tope? De acabar, entón. E vos, que tal? Xa teñen ganas de acabar e ainda non empezamos. Bueno, nestas datas de Nadal sempre ven xente a casa que non ves o mellor ao longo do ano, vas tú á casa dos amigos e non levas a rutina de todo o ano, pero xa todo un poquinho de tempo para facer exercicio hai no que ter. Non é que haxa menos tempo, é que priorizamos de outra maneira. En vez de coller e ir a adestrar, porque ao final, aunque che guste, bueno, pues requere aí un pouco de esfuerzo, pois prefieres facer outros planes do Nadal. Nestas datas, xa que tanto estamos en familia, pois que é mellor momento non para deixar de facer exercicio ou de facer cousas, senón de facelas en familia, ou cos amigos. Como é patinar sobre xeo, ou ir a esquiar, ou ir a tirarse os rebolos cun trineo pola neve. O sea, faixo exercicio, pero noutra modalidade, así en compañía. A un ladiño a outro. Vai a vagonetes que estades feitos, Pero por que Arriba, abaixo. De onde virá eso? O que? De chamar así vagoneta. En Fisterra dicimos prejaseiros. Prejaseiros. Prejaseiros, sí. Ombreiros cara adiante, que é de preguiceiro, non? De preguiceiros. De preguiceiros. sí. Nos ali dicimos prejaseiros. Preja, ademais. Aquí, no, Co allá. jeje, co Seseo e geada. geada. Eso. Cambiamos. Ia decir jejeo. Jejeo. Imos coa cintura. Bueno, rapaces, que opinades desto de que ahora a xente ten menos tempo para entrenar? Porque, bueno, estamos a outras cousas, non? Nestas datas. Vos entrenades menos? Pois sí. Sí. A verdade que Nos sí. entrenamos o mesmo que estamos aquí. Cambiamos. Pero sí que é verdade que, a ver, chega o inverno e, bueno, así como cando chega o brao hai máis deportes por facer, no inverno tamén, ou aquí non se esquía. Bueno, Como vai? Eu teño que dicir que na miña vida esquían, Nunca. Nunca, xamais. Bueno, eu teño unha Xuntamos historia pernas. moi boa para contar esquiando, pero contábola outro día. Non son eu moi de deportes de inverno, por así dicirlo. Eu non sei porque nunca probei, pero Cambio. me vexo eu esquiando. Bueno, debe ser un espectáculo a min. Pois eu vexo che estrella, verdad que sí, Bueno, pois imos aló a Manzaneda todos, veña. Ai, mira, xa fixemos rafting, xa fixemos máis actividades. Pois eu non vexo descabellado ir a esquiar todos xuntos. Pádel. Pulsos, pádel, é verdad. Bueno, é verdade que eu a primeira vez que esquiei acabei como ela, estrellada. Entro. Contra unha montaña de neve, e ademais así, que as pernas e o brazo. Cambiamos de pé. E sabes que non me gusta tampouco, que ahora hai no moito nestas datas, o de patinar sobre neve. Non sei a vos, pero a min apriétame moitísimo os pesos. Porque normalmente colles unha talla menos. Pois non sei, a min apriétame, o sea, empézame a doer os pés e teño que parar. Pois a min sí que me gusta A min moito. tamén me gusta. Eu xa digo, a partir de hoxe queda convocada a primeira excursión nevada de Pulso Activo. Todos imos ir a Manzaneda con un bo seguro de osos, por se algún se manca, eu non me quero perder. Comezamos con mobilidade, imos a facer un pouquiño de gato can, así que xa sabemos como vai, xeoños separados a anchura das cadeiras, mans a anchura dos ombreiros, collemos aire ao frente, mirando ao frente, embigo cara ao chan e soltamos, mirando cara ao embigo e tiramos as vértebras cara arriba. Eso é. Anxo, ti patinabas, non? Eu patinaba. Fui outro día aí ao centro comercial preguntar 7,50 media hora. Dios mío, querido. Os cartos están para gastar. Pero por esos cartos tomas un chocolate con churros. Ou dous. No, dous non. Eso sí que me gusta moito. E última. Perfecto. Ben, vamos ir ahora a acostarnos boca arriba. Imos a colocar, bueno, de lado primeiro, flexionando as pernas. Este exercicio fixemos máis veces. Seguimos con mobilidade. Abrimos ahora. E miramos cara o brazo que vai cara atrás, vale? Acompañamos ca mirada. Eu patinar, a verdad, é que ni me gusta nin sei,
Bueno, pues hoy un día vamos. Vale, pues non me importa aprender esto. Pero pagas ti, vale? Va. Sí, que Anxo parece que é un pouco tacaño. É un pouco tacaño, parece. De pequena tiña patins, pero acabou miña mãe tirándome con eles. Porque caía seguido. Tiraron chicos patins, e logo E sabes por qué? cambiamos de lado, veña. Mentre nos conta Estrella aí as súas aventuras. Que contaba eu que miña mãe preferiu tirar os patins a que me... Que che costa contar historias así, non? É que caía seguida, dixo, váxeme descalabrar, tiro cos patins. E quedo con ela. Veña, imos ca última. Vamos alá, abrindo aí. Perfecto, moi ben. A mí encántame patinar, pero 7,50 por media hora que nada máis pos os patins e aprendes, xa se che pasou o tempo, pareceme caro. Pero bueno, o Edi dixo que pagaba el, entón un mellor. Que dixo que pagaba unha hora. Ben, o que imos a facer é o seguinte. Nesta posición de inicio, xonllo no chan, coloco os pés e... Vale, posición de agachamento. Imos intercambiando xeonllos e agachamento. Veña, 10 veces, vale? Collemos aire e subimos. Recordade o cu hacia atrás, sin que os xeonllos sobrepasen o punta dos pés e o cuiño cara atrás, vale? Eso é, van 3. Sempre mantendo o cu abaixo. 4. Eso é, 5. Eso. 6. 7. 8. 9. E 10. Vale, relaxamos uns segundiños. É complicado, eu recoñezo que non é o meu preferido. Erguíndose e sen poder andar levantando o cu, queiman. Moi ben, e agora imos a facer a segunda serie, pero agora imos a empezar ca perna dereita, de acordo? Dicirvos que se nos costa moitísimo facelo así, podemos axudarnos cas mans, apoiamos cas mans e subimos, incluso podemos meternos de pé, de acordo? Entón, imos abaixo e vamos a comezar 10 repeticións. Comezamos ca dereita, collemos aire e imos alá. Eso é. Eso. Cuño cara atrás, espalda recta. Eso é. Sempre mantendo o cu abaixo, que nos tire aí a zona dos cuádrices. Eso. Van 7. 8. 9. E 10. Moi ben, imos a relaxar ahora atrás uns segundiños. Imos a descansar aquí. De onde vos tirou este exercicio? Da vida. Tiraba na vida. E era certo, manteño totalmente, porque tiraba moito dos cuadríceps e, bueno. Resoplei, porque parece un exercicio fácil, pero a verdade é que tira bastante. E o que vamos a facer é un exercicio novo que non fixemos hasta agora. Xeonllos separados a anchura das cadeiras, moi importante. Vou estirar a estender os brazos cara adiante. E o que vou a facer é imaginarme que me están a empuxar despaciño cara atrás e eu vou ir pouquiño a pouco, pouquiño a pouco, pouquiño a pouco e vou a tirar dos cuádriceps e do core activando e do glúteo e incorporme, vale? Importante. Non fago isto, non levo o cu cara atrás, non é levar o cu cara aos talóns e poñerme de xeonllos. Eu non sei se ando con ese resorte. É como eso, en bloque, baixo en bloque, pim, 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 e cando chego aí que xa noto a tensión, apreto glúteos, apreto abdome, tiro de cuádriceps e von cara adiante. Nin arqueamos moito a zona lumbar, de acordo? Entón, imos a facelo de repeticións ata onde chegue cada un e tiramos cara arriba, vale? Apreto abdomen, glúteos e cuádriceps pa diante, de acordo? Veña, estiramos os brazos e vamos despaciño, collendo aire, onde chegue e soltamos cara adiante. Eso é. Parece unha tontería, pero non o é, Eso é. Vixiamos a pelve, baixo en bloque, baixo en bloque. 4. Ánimo. Estánse acordando as miñas alumnas de min. Porque eu fago yo. 5. Dalle, dalle. 6.
me gusta a mí nada este ejercicio. Madre mía. Non, o cu non vai a cara atrás, Anxo, o cu non vai a cara aos talóns. Aí en bloque. Pois entonces así, mal non vai xa. 8. Veña, quédanos 2. 9. E a última, moi ben, Estrellina, aí, apretamos. E 10, moi ben, relaxamos. Non me gustou nada, non me tiraba de ningún lado, non sei se o facía ben, se o facía mal, ese exercicio fatal. O Anxo prefire pagar para Non me gusta patinar. nada, prefiro pagar 7,50 do patinaje. Ben, imos a cambiar ahora de posición. Imos a colocar ahora sentados. E ahora, o que imos a facer é colocando as mans detrás que nos axuden a ter a espalda recta. Venga, abrindo ben o peito, estendo unha perna, flexiono a outra, collemos aire e elevo a perna que está flexionada, vale? Ou estirada, perdón. E imos a subila 10 veces. Collemos aire e soltamos arriba. Espalda recta, Eso é importante. Aí, hinchamos, sacamos o pitiño para fora e elevamos. Van 3. 4, 5, cada vez que subo solto aire, elevo embigo cara adentro. Silvia, tú tens que ir ao médico, que esa perna sube máis que o do resto. Eu creo que non é nuevo. E última. Moi ben. E cambiamos ahora de perna. Mesmo exercicio. Ben, colocámonos ben, posición, collo aire e solto arriba. Eso é. 2. Fai como a mí. 3. Sin balancear hacia atrás, non hai balanceo. Simplemente levar a perna. Desmontas a Mantella a perna posición. e faz o Eso, exercicio. Eso, moi ben, Estrelliña. Estrella, os dedos que miren cara a ti. Xa, así. Eso, sí. Ai. E última. Moi ben, imos cara atrás. E recollemos uns segundiños. Eu penso que debería ir ao médico, como xa dixen, porque no exercicio de subir a perna todos a subíamos un pouquiño e ela hasta o ceo. Entonces, algo falla aí. Bueno, a él pareceulle un pouco extraterrestre, pero... Imos a repetir este exercicio. Espalda recta. As maus mirando para diante. Sí. Así tira Collemos máis. aire, soltamos arriba. Eso é. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. E 10. Cambiamos de perna. Veña, que estamos indo moi ben. Collemos aire. E soltamos arriba. Eso é, a perna estirada. Espalda recta. Eso es, abrindo o peito. 6. 7, flexiona outra, Anxo. 8. Así sí. 9. E 10. Ben, recollemos atrás de novo. Non iba, eu elasticidade xa dixen que 0, e de momento 0 tamén. Tiñas que facer como a min, desmontas a perna, faz o exercicio. No, o teu non é normal porque somos 4 que o facemos ben e tú que o subes a perna demasiado. Ben, imos a facer agora, imos a aproveitar a posición na que estábamos antes. Estrella, corte, que isto que vamos a facer, nos vamos a facer a táboa inversa, e ela, como ten problemas nos pulsos, vai a facer Sí. boca abaixo, de acordo? Entón, imos a colocar as mans detrás, empezamos como sentados, as mans debaixo dos ombreiros, os dedos apuntan cara a espalda, e aquí o que imos a facer é apretar os glúteos e elevar e subir e manter aquí 30 segundiños a posición, de acordo? Mantendo aí a pelve aí arriba, aguantando aí, facendo a respiración, apreto glúteos e aguantamos aí, sí, señor. Non me sube máis. Mantén a posición, apreta glúteos, embigo cara adentro. Animo, últimos segundiños. Moi ben, baixamos, elevamos os xeonllos cara a nós e relaxamos aí. Ui, que non me queda esteira para atrás.
Veña, que estamos a traballar moi ben. Xa estamos a acabar. Hai que repetir? Non. Oh. Cambiamos o sentido. E agora o que vimos a facer é o bicho morto, vale? Xa fixemos máis veces, pernas flexionadas formando ángulo de 90 grados, estendemos brazos cara ao teito, collemos aire, exercicio de coordinación e de core e cambiamos. Estendo brazo e perna contraria, mantendo sempre a zona lumbar ben apoiada, activando o core en todo o exercicio, e imos cambiando un brazo e outro, vale? Podemos facer o exercicio ca cabeza apoiada ou mirando cara en Vigo e aí aumentamos un poquinho a intensidade e tiramos un poquinho máis da zona do abdomen. Mantendo sempre zona lumbar apoiada, concentrámonos nesa coordinación, no exercicio, en facelo ben. E imos última con cada brazo. Moi ben, recollemos e relaxamos uns segundiños. Como imos? Ben. Ves, este non me importaba repetilo. Aquí ímolo a repetir, non vos preocupedes. Dixen que non me importaba, non que facía falta. Veña, imos a repetir este exercicio. Colocámonos ben, formando ángulo de 90 grados as pernas, zona lumbar ben apoiada sempre, estiramos brazos e intercambiamos, soltando aire. Eso é. Eu creo que este bicho xa non está morto. Nah, está moi revivindo, vivo. está revivindo. Está moi vivo. Veña, que facemos este, só nos queda un exercicio e damos por finalizada a clase de hoxe. Apretamos ben ese embigo cara a nós. Veña, dúas últimas. Última. Moi ben, recollemos, relaxamos. E xa rápido imos a pasar ao último exercicio. Que vai che gustar, Noemi, pero esta vez deste exercicio só vamos a facer unha serie, de acordo? O sea, os que molan, solo unha serie. Moi ben, veña, xa para finalizar a clase. Baixamos os pés, talóns cerca dos glúteos, separamos a cabeza da colchoneta. Se temos problemas cervicales, podo facer ca cabeza apoiada, vale? É simplemente acercar a man ao nocello, o sea, man dereita no cello dereito, man esquerda no cello esquerdo, vale? Collemos aire e soltamos, imos a un lado e a outro, eso é. Imos a facelo 10 veces, van 3. Quedamos dúas. Vale, perfecto, moi ben, estiramos. Estiramos os braciños cara atrás, tiramos pernas. Moi bo traballo, xentiño, sí señor. E sin protestar, Bueno, un pouquiño protestou, nada máis, pero ben. Para non perder a tradición, que non? Claro. Eu é que As tradicións hai que Hai que mantelas. conservalas. Ben, doblamos a perniña dereita, levamos cara ao lado esquerdo, miramos ao brazo dereito, aguantamos aí. A perna de abaixo estirada, a de arriba flexionada, a palma da man no chan, e imos a cambiar agora de lado. Eso é. Eu quedei a pensar nos patins de Estrella. E que eu tamén patinaba moito de pequena, pero bueno, non me tiraron os Despaciño, patins. nos colocamos de pé. Veña, que xa estamos a acabar, Imos ahora, nos axudamos se queredes da parede, dun pau, ou subimos o brazo, estiramos a zona dos cuádriceps que traballamos moito hoxe. Aguantamos aí. Fixamos nun punto. Cambiamos de perna. Aguanto aí.
Moi ben, e damos por finalizada unha clase máis aquí en Pulso Activo. Moitísimas gracias por acompañarnos cada mañán. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben. Ai, mes cuádriceps. Ai, tus cuádrices.